Nos imos preocuparnos agora pola saúde dos nosos pés, coa podóloga Lara Lorenzo. Tes contenta ti a Lara Lorenzo? Por qué? Porque non lle fixeches caso, sigues en chanclas. A ver, foi o que trouxen hoxe. Dille aí algo. Solo che faltan poñer as de dedo. É que se soubera que me ia botar a bronca traía outras. Outro calzado, pero como só trouxen estas, agora teño que acabar o programa con elas. O que me sorprendeu foi esas que están tan de moda, ou estaban, Ademais, como creo que siguen pesan tan estando. pouquiño, parece que son transpirables, parecen boas pro pé. O que pasa é que tamén o contacto do pé co material fai que cheire bastante o pé. Ah, sí? Sí, entonces eso provoca infeccións de fungos, bacterias, e, bueno, e ao final hai que tratar outras patologías despois. O que pasa que hai que predicar co exemplo, Porque ti moito botarme a bronca a min, e con isto faz exactamente igual, que dis que son malas, pero ti utilizalas para traballar todo o día con elas. Correcto. A ver, iso... Porque paso moitas horas sentada e ao final non teño nada de carga encima do pé. Entonces aí, ao final, Para iso tamén poderías estar descalzo. bueno, a imaxe nunha clínica. Ah, bueno, pues... Falando de andar descalzos, iso é bo? É recomendable? Pois no caso, eu suelo mandar, pero no caso de que haya algunha patología concreta, pois tiramos de cara a uns exercicios a outros ou non, dependendo se é un neno que non pode, unha persona adulta, ou libremente camiñar descalzo. E mira, eu antes estaba aquí a ver estes tipos diferentes de pés, non? E vexo este que me sinto un pouco, pois, identificada, porque ten como moita ponte aquí. Que temos que facer a aquelas que temos este tipo de pé? Pois, que tipo de calzado é bo? Teño que mercar unha plantilla a medida ou non? Ese tipo de pé é un pé cabo, chámase, vale? Entonces, todo o apoio biomecánicamente faise no talón e na punta dos dedos. Ademais, usas tacón, polo que ves. Bueno, hoxe sí, pero habitualmente na miña vida non. Nunca. Entonces, o tacón o que fai é que Pero- sobrecarga máis na parte dos Xa que dedos. tacón mal para isto, en xeral mal, non? Pero para este tipo de pé peor. Sí, porque sobrecargas esta zona, pero se pos un calzado moi plano, notas Tampouco. que te vas a ir hacia atrás. É o que nos di na consulta moito, que notan eso que se van hacia atrás. Entón, cal é o meu calzado, o meu Óptimo. mellor calzado óptimo, sí. Aí poderías utilizar un tacón de 3 centímetros, 3-4 centímetros, vale? E para redistribuir as cargas un pouquiño do pé, sería o ideal facer un estudio biomecánico para ver un pouquiño como estás, como está a túa pisada, e no caso de que necesites algún ejercicio ou algunha plantilla, pois mandarase. Falando de Porque ademais plantilla, afecta todo o corpo. esta supoño que será unha... Bueno, esta plantilla propiamente dita non é... Isto que é para miralo A longitud. a longitude do pé. Pero xa o sabemos, non? Ou non? Pois casi todos utilizamos, calzamos mal, Como que unha calzamos talla mal. Por exemplo, agora mesmo, Marcial vai mal, probablemente. Podemos facer pero isto- podemos Sí, facer a claro. proba? Pero isto vai... Facemos. Como facer a proba? Pois tes que medir o Por pé. qué? Claro, a ver. A ver. Teño aí... Pega A ver, atrás, agarda un pega segundo, atrás. déxame afastar isto de aquí. Que senón non se... Aí vai, non se ven as casas. Vale, pegamos aquí. Vela aí vai. Vale, Aí. adiante, se pega aquí ao lado. Ponte aí, claro, tes que poñerte Ah, recto, o outro aquí, Marcial. Así. Entonces, bueno, así si pegamos isto, utilizarías un pouquiño máis dun 42, deixando medio centímetro. Pois Como já- 42? Ti que estás mercando un 41, creo. un É o 40. 41. Ah, Eu sei pois toda a mira. vida o 40 ata que cambiaron os números, aumentou a numeración en un e pasei a 41. Creceu o pé. Como vou ter o 42? Co 42 teño o pé paseando polo zapato. Porque estás acostumbrado a que vayan aí todos agarrotados os teus dedos. Claro, que riscos pode ter Marcial Estás falando por de- levar un zapato máis pequeno ou inadecuado? Pois favorece aos dedos en garra, vale? Poden salir callos, durezas. Non imos facer un primeiro Teño os plano. dedos en garra, non. Bueno, o cuarto e o quinto un pouquiño. Deixáchelo preocupado. Non pasa nada. Isto Vexo ten que nunca solución, foste non? un Ten podólogo. solución. Non. Non? A verdade é que Claro, non. é certo que quizáis os pés, que son moi importantes porque nos sosteñen, é unha parte un pouco esquecida, non? Que non imos habitualmente a profesionais como a ti, aos podólogos. Sí, porque, bueno, eu creo que é unha profesión que é bastante nova, entonces, bueno, non hai costumbre, é algo social, que ao final a sociedade está se acostumbrando pouquísimo a pouco, pero, bueno,
estámoslo conseguindo. Bueno, se non temos dor, pois seguro que non imos, non? Pero no momento que nos empezan a doer e teñamos algún problema, claro que temos que ir a vos. Bueno, normalmente acúdese ao médico de cabeceira e nós non estamos no sistema de saúde público. Entonces aí hai un pouco de controversia. E hai algún consello que nos podas dar a xente que nos estea vendo nas casas para coidar os seus pés e sobre todo no verán e fortalecelos tamén, non? Porque tamén será importante. De cara ao verán, consello un é hidratalos, pero tamén, cando vayamos a tomar o sol, crema Hidratalos solar. que? Tamén, que Botarlle ás veces- auga? Sí, Botarlle crema. Ai, crema. Claro, crema hidratante. Eu hidrátome con Con auga, non? claro. Pero os pés con crema. con crema hidratante con urea, importante. Sí, sí, sí. Pois pola noite, cando imos para a cama. E despois... Non esquecer botarlle tamén a crema protectora solar que ás veces queima os pés, e iso é horroroso. E algún exercicio para que lle veña ben o pé para fortalecelo ou... En canto, por exemplo, a unha das patologías o tema das chanclas que máis sale na consulta é a fascitis plantar, vale? Entonces, bueno, algúns exercicios que mando para relajar, uns para relajar e outros para fortalecer, pois sería, vou coller aí, Sí. pois de cara a relajar un pouquiño a planta do pé, pasar o pé por encima da pelota. A ver. Proba, Como proba. sería? Nunha pelota de tenis, non? Sí, Así, deixando doe. caer... doeche. Sí, se fago forza, sí. Pois entonces con esta peor. Como peor? O sea, Ten pincho. a ver A ver, coa a outra. ver. A A ver. ver. Estamos hoxe poñendo a prova marcial todo o tempo. Estás a facelo todo mal, cos pés. Así, doeu que? Cámbioche. Non ten que doer. A ver, algo molesta, porque ao final isto que falla é liberación miofascial. Entonces, bueno, algo molesta. Pero unha simple Pero- pelota de tenis que non pica nada e se faz forzado, Bueno, entonces igual non tes a musculatura ben de todo. Teño que ir a ti. Nada, teño Exacto, que ir sí ou sí. básicamente, Marcial, tes que seguir con esa pelota, tes que ir, sobre todo, a podólogo como Lara Lorenzo. Moitísimas grazas, Nada. Lara Lorenzo, por estar connosco.